benvidos. O Pacto Provincial polo Emprego está a ter unha gran acollida. Foron xa máis de 300 desempregados de toda a provincia os que se inscribiron para participar neste programa de formación e inserción laboral da Deputación. Enseguida lles ofreceremos máis detalles sobre este ambicioso programa. Antes, avance de outros contidos e comezamos. O tren turístico e o concurso de tapas son algunhas das iniciativas que están a triunfar entre os que se achegan á cidade amurallada. Continuaremos falando de outros dos produtos estrelas na provincia, a faba. En Lourenza, os produtores desta legume prepáranse para a súa recollida porque a primeira fin de semana de outubro celebrarán a súa afamada Festa da Faba. E outra festa gastronómica foi a que aconteceu esta semana no Rato. Os propietarios dos hortos que subvenciona a Sociedade Urbanística Provincial ofreceron os seus produtos ecolóxicos na Festa da Flor. Na reportaxe económica desta semana visitamos o estudo fotográfico de Peter Schneider, un dos participantes no programa provincial Compite Máis, que serviu para que as empresas lucenses se volveran máis competitivas no mercado. A TIC promocionará a muralla cun curso de curtas dentro do Lugo 10, que se desenvolverá do 20 de outubro ao 3 de decembro. E tamén grazas a Lugo 10, a Capela de Santa María acolle unha exposición única en España. Descubrimos o esplendor de Alexandría cos traxes orixinais da película Ágora de Alejandro Amenábar e gañadora de 7 Goyas, entre eles a mellor vestiario. Máis de 300 desempregados da provincia formalizaron xa a súa solicitude para poder participar no Pacto Provincial polo Emprego da Deputación, un ambicioso programa que permitirá insertar laboralmente a 540 persoas nas profesións con máis futuro da provincia. O prazo de solicitude estará aberto ata o 30 de setembro e poderá realizarse nas oficinas do Inludes ou nos 66 concellos que forman parte do pacto, que son todos agaso de Lugo capital, por superar os 50.000 habitantes e ter o seu propio plan. O goteo de interesados en participar neste programa formativo é continuo nas oficinas do Inludes. A maior parte son mozos en paro e mulleres desempregadas con idades comprendidas entre os 30 e os 45 anos. Unha das principais dúbidas que plantexan é sobre as prestacións que recibirán durante o curso. Estos cursos están becados con la beca es del 75% del IPREM. Si no estás cobrando ninguna otra prestación. Si estás cobrando otra prestación, pues complementaría hasta un máximo del 75% del IPREM, que son alrededor de 400 euros. Y si mientras que estás realizando el curso se termina la prestación que tú estás haciendo, pues pasarías, que tú estás recibiendo, pues pasarías a cobrar pues la beca del curso. As accións formativas máis demandadas son as relacionadas cas profesións vencelladas aos sectores sociosanitario, turismo, forestal e hostaleiro, que son algúns dos principais nichos de emprego da provincia, tal e como demostra a diagnose que se fixo previamente. A min gostaríame, poder conducir unha ambulancia, ter o traballo ese ou no Rolando como ese. Dixéronme que con estes cursos que teria posibilidades de entrar nun futuro e por eso os fago. Ahora estou en paro e por eso. No caso deste outro mozo, opta polo de auxiliar de fabricación. Estaba interesado concretamente en ese porque sempre estuve trabajando en fábricas de lácteas. E entonces para formarme un poquito máis en ello. Os interesados poden cubrir unha folla de inscripción e adxuntar a documentación como demandante de emprego, empadronamento e graduado escolar ou equivalente. Ademais, realízase unha entrevista persoal. O proxecto vai moito máis aló da formación específica, xa que inclúe prácticas en empresas e o desenvolvemento de actividades para atopar traballo. Y sobre todo lo más importante es que todos esos beneficiarios de esa formación van a tener unas tutorías individualizadas que les van a desarrollar esos técnicos que les permitan no solo recibir una formación, sino una orientación laboral. Es decir, se les va a dar una serie de talleres para desarrollo de las habilidades sociales, talleres de búsqueda de empleo e incluso talleres de autoempleo. En total son 45 cursos de 7 especialidades que se impartirán nas zonas norte, centro e sur da provincia. A Deputación consensuará cos concellos os lugares máis axeitados para impartir a formación. Os interesados poden realizar a solicitude en horario de oficina chamando o teléfono do Inludes e no correo electrónico do proxecto. Ademais, poden acudir aos seus concellos.
Sen dúbida, a promoción dos produtos autóctonos é fundamental á hora de manter e crear postos de traballo na nosa provincia. O Concello de Lourenzá acolle a primeira fin de semana de outubro a 20ª edición da Festa da Faba, un produto que desde o 2008 o avala a súa denominación de orixe. Este ano non acompañou a meteoroloxía e estímase que haberá un 50% menos de produción de fabas que en 2009, no que houbo unha colleita extraordinaria. Maruxa comproba a madurez desta plantación de fabas, unha das primeiras que sementou este ano. Esta vamos agora a empezar a recoller, é a primeira que está salindo, entón vamos a empezar xa a recoller. Será unha das fincas que primeiro se apañen pouco días antes da festa da faba, recolleránse de xeito manual. Así, desta maneira, é como a recollo toda, eu toda a recollo manual. A miña faba toda vai seca para a casa, non recollo faba para a casa verde. Levo así, poño a secar no invernadero, despois do invernadero pasa ao proceso xa de limpiala, seleccionala e a preparala. Unha vez seleccionadas, conxelaránse unhos días e almacenaránse para despois envasalas. Para certificar que son auténticas fabas de Lourenzá, deben ir en sacos como este e ca correspondente etiqueta. A auténtica ten que ir así envasada en saco, ten que levar esta etiqueta e nunca se debe de comprar que digan que é faba de Lourenzá esta que temos ali a granel. E que a de Lourenzá ten unhas características que a distinguen do resto de fabas. Pola seu color e forma, na cociña ten unha cocción uniforme, cando é degustada é exenta de grumos, cunha piel fina e unha pulpa mantecosa. En total, 22 produtores forman parte do Consello Regulador. Un dos requisitos que deben cumprir é o control dos produtos cos que tratan as súas plantacións. Iso é unha garantía para os consumidores. Garantía de calidad, espero que compren produtos da terra, non? Que non compren produtos do estranxeiro como, bueno, máis ou menos se ven facendo, pero queremos demostrar que na nosa terra que serán produtos con moita calidad. As primeiras fabas que se apañen poñeránse á venda na festa que se celebrará a primeira fin de semana de outubro. Melloramos moito tanto en calidad como en cantidad, non? Nos outros levamos desde a primeira festa da faba, os demais compañeros foron rotando, pero levamos como 4 ou 5 anos sendo os mesmos vendedores, non? A medida que vai pasando o tempo, vas facendo os teus clientes, e de todas formas